Moi boas, benvidos e benvidas á análise das medidas de transición ecolóxica, cambio climático e medio ambiente dos partidos que se presentan ás eleccións deste domingo 12 de xullo. Para facilitar a comprensión e comunicación das diferentes propostas, irei bloque por bloque dicindo o que di cada partido. É dicir, por exemplo, no bloque 1 diría o que di o Partido Popular, o que di Ciudadanos, o que di o PSDG, o que di o BNG, etc. A verdade é que me costou un bocadiño organizar os bloques, xa que cada partido ten o seu programa organizado dunha forma diferente segundo as súas prioridades. Polo tanto, tiven que sintetizar todo o seu programa en diferentes bloques. O primeiro bloque fala de transición ecolóxica, cambio climático, descarbonización e reducción de emisións. O segundo bloque fala de soberanías e medio rural. O terceiro de mobilidade e ordenación do territorio. O cuarto, economía circular e residuos. O quinto, patrimonio natural. O sexto, xestión forestal. O sétimo, auga. Oito, turismo. E por último, e non menos importante, ciencia. Antes de comenzar co análise, quería decir que en cada bloque irei valorando con este ecosemáforo, que vai de vermello a verde, as diferentes propostas de cada partido. Vermello sería estar en contra de ese bloque, ou neste caso a transición ecolóxica, e verde sería estar a favor. A crise sanitaria do coronavirus reafirma a necesidade de mudar o sistema actual insostenible e consumista por un máis respetuoso co planeta e a natureza. É momento de comenzar a impulsar esa transición. Así que imos ver que di cada partido en termos de transición ecolóxica. Desenvolvemento da estrategia galega de cambio climático e enerxía. Desenvolvemento dunha senda galega de transición xusta para que Galicia siga a ser punteira en enerxía renovable. Ten unha gran aposta pola enerxía eólica. Tamén aposta por un combustible alternativo denominado hidróxeno verde. Vermello. Estas propostas seguen estando dentro do sistema capitalista e seguen abogando por un crecemento económico. Impulsaremos unha lei galega de cambio climático que sende as bases dunha recuperación verde da economía galega. Fomentar enerxías renovables, biomasa, autoconsumo e economía circular. Incentivaremos a produción de enerxías renovables para autoconsumo, simplificaremos en todo posible os trámites administrativos para renovables e autoconsumo, apoiando a instalación polas comunidades de propietarios. Impulsaremos a produción de enerxía a través da biomasa, aproveitaremos as oportunidades que a biomasa ofrece en Galicia como líder e referencia nacional. Impulsaremos a produción de enerxía a través da biomasa. Aproveitaremos as oportunidades que a biomasa ofrece para Galicia. Aínda que hai boas medidas, é certo que, como saberemos despois, centrarse na biomasa ten bastantes inconvenientes. Polo tanto, amarelo. PSDG. Desenvolvemento da estrategia galega de sustentabilidade que dará paso a unha lei. Unha nova Galiza que avance na procura da neutralidade en emisións. Amarela é moi pouco ambiciosa para un partido que pretende gobernar a Xunta. Reformulación da Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2050. Despliegue das enerxías renovables e reforestación. Reducción doméstica das emisións. Promover unha lei de cambio climático e transición enerxética. Esta lei deberá impulsar o decrecemento do consumo da enerxía primaria nun mínimo de un 40% 2030. As enerxías renovables deberán cubrir un mínimo dun 80% do consumo galego de enerxía final en 2030. Isto levaría consigo a aparición de novas industrias e adaptación ou desaparición das xa existentes que non sexan compatibles coa sustentabilidade medioambiental. Xeraranse empregos, pero tamén se perderán outros, así como a outros terán que adaptarse e reducir o impacto ambiental do consumo dos recursos naturais por parte da industria. Vou darlle un verde, non un doble verde, porque podría ser aínda máis ambiciosa. Aprobaremos a Lei Galega de Mitigación e Adaptación ao Cambio Climático, que terá como principal obxectivo definir a estrategia galega contra a xa emerxencia climática, favorecer a eficiencia enerxética e o impulso de todas as fontes enerxéticas de orixe renovable. Fomentaremos a descentralización enerxética para reducir as emisións no transporte. Abordaremos unha transición enerxética xusta, creando un operador público de enerxía. Abogan tamén por un novo plan eólico galego, redactarán o novo plan eólico galego baseado na xestión sustentable do territorio, tendo en conta as distancias mínimas ás vivendas, así como establecer valores máximos de ruidos e vibracións. Imos darlle un verde, pero non un doble verde, porque podría ser aínda máis ambiciosa. A actuación política terá como finalidade garantir a sustentabilidade para as xeracións presentes e futuras, buscando un equilibrio entre a defensa do medio ambiente e o desenvolvemento sustentable. A través das seguintes líneas de actuación: apostar por un modelo de desenvolvemento económico que teña en conta os límites do sistema ecolóxico, adaptar o sistema económico a un futuro con importante reducción ás enerxías fósiles
co horizonte de chegar ao consumo de enerxías fósiles cero, comprometerse activamente na loita contra a mudanza climática, fala tamén dun plan sectorial eólico para Galiza, dunha estrategia galega de descarbonización, recuperar as competencias para prohibir o fracking, mellora do aforro enerxético e descenso do impacto medioambiental, demanda dunha tarifa eléctrica galega que considere a través da reducción nas peaxes o papel da Galiza como nación excedentaria na produción eléctrica compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción. Vamos a darlle tamén un verde e non un doble verde porque podría ser aínda máis ambicioso. Os cinco partidos falan dunha lei ou estrategia galega de cambio climático, pero só Marea Galeguista, Galicia en Común e o BNG falan dunha verdadeira transición xusta con enfoque de xénero e centrándose na soberanía e no autoconsumo. Como crítica aos cinco, creo que lles falta ambición para poñer datas para esa neutralidade de emisións. Bloque número 2. Soberanías e medio rural. Desenvolveremos o Plan Estratégico de Galicia para a PAC, Política Agraria Común, de 2021 a 2027. Non fala nada nin de gandería extensiva nin agroecoloxía. Polo tanto, vermello. Ciudadanos. Bueno, xa dixeron antes de incentivar as enerxías renovables para autoconsumo. Eliminaremos tamén obstáculos burocráticos e axilizaremos os trámites en calquera proceso relacionado coa instalación, mellora ou tramitación de toda axuda e subvencións a calquera explotación agrícola ou gandeira. Converteremos Galicia nun centro de desenvolvemento e produción de agricultura ecolóxica a nivel internacional. Continuaremos coa estrategia europea da granxa á mesa para promover ou consumir produtos de pequenas e medianas explotacións sostenibles con respecto ao medio ambiente e aos animais. Impulsaremos o consumo de produtos galegos, ecolóxicos e locais. Non sae nada de gandería extensiva, pero bueno, está ben o incentivo de autoconsumo, a estrategia da granxa á mesa e os produtos locais. A proposta de mellorar a tramitación de toda subvención a calquer explotación agrícola ou gandeira pode ser contraproducente se esas explotacións son insustentables. Polo tanto, vamos a darlle un laranxa. PSOE. Desenvolvemento no oído ambiental, seguindo as liñas tamén da PAC, para unha produción sostenible. Pero aquí fala de pastoreo extensivo e uso extensivo do solo. Polo tanto, vamos a darlle un a Marea. Marea Galeguista. A adaptación á crise climática precisa cambios estruturais no noso rural. Entendemos que o rural galego é a base do noso futuro. É necesaria unha transición agroecolóxica para unha soberanía alimentaria. Promoveremos a extensificación da produción gandeira, formación en agricultura e gandería ecolóxicas, fomentaremos a agricultura urbana e local para favorecer a soberanía alimentaria de todas as persoas. Reorientaremos o Plan de Desenvolvemento Regional Galego á implementación de prácticas sostíveis, como a permacultura, policultura ou agricultura regenerativa. Promoveremos as enerxías renovables sustentáveis e distribuídas a través do autoconsumo. Apoiaremos de maneira directa os modelos cooperativos e de economía social. Son moi boas propostas, así que vai un doble verde. Galicia en Común. Apoiaremos o desenvolvemento da agricultura ecolóxica e gandería extensiva, entendendo que a sustentabilidade económica destas actividades está íntimamente ligada á súa sustentabilidade ambiental, social e económica. Agricultura urbana. Poremos en marcha un programa para impulsar e vertebrar actuacións concretas para a divulgación da agricultura urbana. Axudas directas ao investimento para a implantación de pequenas e medianas instalacións de enerxías renovables promovidas por entidades locais. Aumentaremos os fondos para apoiar a creación de cooperativas, abriremos unha liña de investimento público-privada de alto impacto para desenvolver as novas tecnoloxías de baterías. Bueno, é un moi boa proposta tamén, así que un doble verde. BNG. Para o BNG, a política agraria e máis en xeral as políticas para o medio rural son estratégicas. Pretenden elaborar un novo plan de agricultura ecolóxica, reforzar as axudas por compromisos medioambientais e climáticos, fomentando a agricultura ecolóxica, gandería extensiva, formación dos agricultores e agricultoras e o apoio á conservación da biodiversidade. Fomento da produción agroalimentaria local e de proximidade, fomento as infraestructuras verdes e arquitectura e urbanismo con criterios bioclimáticos, aprobación dun plan de impulso ao autoconsumo, fomentar a economía social, regenerar o cooperativismo e o asociacionismo agrario, incentivar a constitución de cooperativas, así que tamén moi boas propostas, doble verde.
Marea Galeguista, Galicia en Común e BNG fan unha forte aposta pola agricultura ecolóxica, gandería extensiva, incentivando as cooperativas, a produción de proximidade e a soberanía alimentaria e enerxética. Bloque 3. Mobilidade e ordenación do territorio. Partido Popular. Estrategia de implantación do vehículo eléctrico que incorporará a compra paulatina de vehículos públicos e campañas de concienciación. Elaboración dunha estrategia integral para unha mobilidade sostible, segura, intelixente e intermodal. Bueno, a verdade é que as propostas están aí, pero para ser un partido con maioría absoluta durante os últimos 11 anos e con vistas a probablemente ser o novo partido con maioría absoluta, estas propostas son totalmente insuficientes. Polo tanto, laranja. Fomentaremos o transporte en ferrocarril, estableceremos o servizo de proximidade para todos os traballadores e estudantes que se desprazan a diario no eixo Coruña-Vigo. Avaliaremos a competitividade dos aeroportos galegos para competir con o Porto. Cuidado cos aeroportos, porque non queremos competir a ver quen contamina máis. Plan integral de modernización do transporte de Galicia que permita crear unha rede de comunicación interna eficiente e moderna que reduza os tempos de vías. Promoveremos os intercambiadores intermodais que precisa Galicia. Laranxa. PSDG. Impulso á intermodalidade, transporte público crecente, promovendo e concienciando a sociedade, potenciación do transporte público ferroviario, trens de proximidade, fomento de mobilidade sustentable para mellora o transporte público, incentivar o abandono do automóvil privado, potenciar o coche eléctrico, nova ordenación territorial que reduza a dispersión da poboación e, en consecuencia, un menor transporte, e promover o uso da bicicleta. Bueno, aquí comezamos a ver propostas de abandono do automóvil e promoción do uso da bici. Así que llimos a dar un verde. Marea Galeguista. Promoveremos unha lei de mobilidade sostible e financiamento do transporte público que reduza o uso do automóvil. Opoñémonos á construcción de novas autovías e autoestradas e, no seu lugar, fomentaremos un sistema de transporte que ofreza amplas posibilidades ao desplazamento da poboación galega, incluído o medio rural, sen necesidade de contar co coche privado. No caso dos coches eléctricos, pese a que non emiten gases de efecto invernadoiro, si contribúen ao dramático deterioro dos ecosistemas e comunidades en diferentes partes do mundo, debido aos proxectos de minería para extraer o litio necesario para as súas baterías. Promover o uso da bicicleta e adaptaremos as infraestructuras urbanas a este medio de transporte con vías únicamente para bicicletas separadas do resto dos vehículos a motor. É un doble verde e ademais quería destacar o punto dos coches eléctricos que non aparece en ningún outro programa. Galicia en Común. Elaboraremos e aprobaremos unha lei de mobilidade sostible, accesible e segura de Galicia. Plan estratégico de mobilidade galega para 2030. Crearemos un ente público ferroviario integrado, promoción do tren como medio de transporte de proximidade, implantaremos liñas de investimento que apoiarán a implantación do coche eléctrico, limitación da velocidade para a seguridade dos peóns e ciclistas, política activa que transforme os ecosistemas urbanos en lugares máis hostibles e habitables para a cidadanía, rehabilitación e eficiencia enerxética dos edificios xa existentes e incremento de zonas verdes e de biodiversidade urbana. Doble verde. BNG. Estrategia de mobilidade sustentável, saudável e segura. Reducción da contaminación vinculada ao tráfico e a actividades industriais. Deberase garantir a mobilidade peonil, priorizando esta na xerarquía da mobilidade. A pé, en bici, vehículos de mobilidade persoal, transporte colectivo e automóvil privado. Creación dun ente que promova e xestione o futuro do tren de proximidade galego. Potenciarase a mobilidade natural e activa sobre a motorizada. Limitación de velocidades nos núcleos urbanos. Creación dunha masa galega pola mobilidade ciclista. Elaboración dun plan director de mobilidade ciclista. Fronte á disgregación e á expansión cara ás áreas periurbanas, o modelo urbano do BNG aposta pola planificación e construcción dos servizos e equipamentos de proximidade. Tomaranse as medidas necesarias para declarar Galiza zona saturada de grandes superficies comerciais. A experiencia do BNG nos gobernos municipais é un aval para impulsar desde o goberno unha nova etapa en relación coa senda e o modelo urbano. E a verdade é que é certo, o que fixo o BNG en Pontevedra é algo admirable, non só pola xente da contorna, senón por cidades e países que veñen de fora de Europa a copiar ese modelo. Así que un doble verde. Bloque 4. Xestión de residuos e economía circular. No marco da recentemente aprobada Estrategia de Economía Circular de Galicia, impulsarase en todos os eidos da cadea productiva o modelo de economía circular. Aprobación final da nova Lei de Residuos e Solos Contaminados, coa creación de 3 novas plantas públicas de compostase de bioresiduos domésticos que complementen
A de Sogama en Cerceda. Para que non o saiba, Sogama é unha empresa pública creada en 1992 durante o goberno de Fraga. É una empresa pública daquela maneira, xa que o 49% pertence a Natos. Sogama non é o único modelo de xestión de residuos que existe en Galiza. Existen outros como Denostián e Barbanza, pero sí que é o máis grande, xa que abrangue o 93% dos concellos. Ademais diso, Sogama é altamente contaminante e leva sendo denunciada por colectivos ecoloxistas dende hai máis de 20 anos. E polo tanto, calquer tipo de xestión de residuos que non cambie o modelo de Sogama será vermello. Ciudadanos. Aprobaremos a Lei Galega de Residuos e Solos Contaminados, reducción ao máximo os residuos de vertedoiro, aumentaremos a reciclase de residuos domésticos promovendo a súa recollida selectiva, promoveremos a reducción dos descartes e o uso de alimentos excedentes con fins sociais, tembo a pinta, pero sen mudar o modelo actual monopolizado por Sogama, os cambios que se poidan xerar van a ser insuficientes. Ademais, non sae nada de compostarse. Polo tanto, laranxa. PSDG. En canto a economía circular, máxima eficiencia no ciclo dos materiais e en canto a tratamento e xestión de residuos, din que Sogama está lonxe de ser un modelo axeitado para unha transición enerxética, polo tanto se precisa un sistema máis axeitado para poder reducir as emisións e os residuos. Vamos a darlle un amarelo porque aínda que si hai unha pequena crítica a Sogama, non se fala nada de compostase. Marea Galeguista. Desenvolvemento da economía circular e deseños para produtos máis duradeiros no tempo. Sogama debe estar ao servizo do interese público e non de gas natural, ademais de compostase. Polo tanto, vamos a darle un verde, xa que hai crítica a Sogama e compostase. Galicia en Común. Redacción dunha nova lei de residuos para Galicia baseada no principio de que o mellor residuo é o que non se xera, é dicir, a xerarquía de tratamento, prevención e reducción, preparación para a reutilización, reciclado, valorización e eliminación. Ademais, falan de que se debe poñer unha solución á catástrofe ambiental causada polo modelo obsoleto de Sogama. Respectando as premisas da economía circular, todos os refugallos deben ser tratados de xeito preferente nas proximidades onde son xerados. Apostamos pola compostase e pola recollida separada de materia orgánica. Temos clara aposta pola reducción, pola compostase e crítica a Sogama. Polo tanto, doble verde. BNG. Promover a economía circular co fomento da prevención, a reutilización e a reciclase dos materiais e a través dos mercados de produtos reciclados e de segunda man. Ademais fala da xerarquía de reducción, reutilización, etc. Aumento da selección e, cando for posible, tratamento ou reciclase en orixe. Aquí se ve unha clara aposta pola compostase, pola reducción e polo tratamento en orixe. Polo tanto, doble verde. Bloque 5. Patrimonio natural, biodiversidade e espazos naturais. PP. Impulso de novos xeoparques en Galicia que sirvan para proteger o noso patrimonio xeolóxico. Elaboración do libro blanco da integración paisaxística das infraestructuras de Galicia. Desenvolvemento da estrategia de infraestructura verde de Galicia. Co obxectivo da creación dunha rede de espazos naturais e seminaturais. Imos darlle un amarelo porque me gusta a proposta dos xeoparques. Para que non o saiba, os xeoparques son zonas que teñen un interese xeolóxico característico. E devísevos por aquí a canle de Xeoclip, de Xacobo de Toro, un profesor de secundaria que nos leva polas paisaxes máis bonitas do país a vista de dron. Ciudadanos. Poñeremos en valor os espazos naturais protexidos de Galicia para potenciar o seu atractivo turístico e o seu retorno social e económico. Consideramos que os espazos naturais protexidos forman parte do capital natural de Galicia e por iso queremos aproveitar os máximo este recurso. Parece que só se quere os espazos naturais protexidos para o turismo e o retorno económico. E vale, sí, obviamente non vas a ter un espazo natural para mirar pa el, pero a principal función dos espazos naturais son a conservación e a protección da biodiversidade. Así que, polo tanto, laranxa. PSDG. Ampliación da rede galega de espazos naturais protexidos é unha aposta pola recuperación dos ecosistemas e paisaxe de Galiza, xa que nos últimos 11 anos apenas houbo ampliación nesta rede de espazos naturais. Vamos a darle un amarelo porque é moi pouco ambiciosa. Marea Galeguista. Introduciremos legislación obrigando as empresas que operan en Galicia a actuar dentro dos límites impostos pola saúde dos ecosistemas. Abogan tamén por un aproveitamento sustentable do territorio e poremos en marcha plans de control e erradicación de especies invasoras. Vamos a darle un verde porque hai erradicación de especies, hai un uso sustentable do territorio e ponse por diante a biodiversidade e conservación das empresas. Galicia en Común. Nova lei de protección da paisaxe de Galicia que promova, valore e utilice a paisaxe a partir do principio de precaución
que no permita las actuaciones o intervenciones que tengan un impacto irreversible. Paralización de las obras que ameacen los espacios naturales, conservación de la naturaleza y desenvolvimiento turístico, ampliación de la red de natura y parques naturales, todos estos recursos y estrategias para esta conservación servirán para potenciar el turismo natural en Galicia. Aquí es donde se ve la diferencia con Ciudadanos. Vale, valémonos de capital natural para hacer e impulsar el turismo, pero coa base e a prioridad de la conservación. Impulsos proyectos de custodia de territorio, promover a investigación científica de biodiversidad, modificación de la Ley de Patrimonio Natural e Biodiversidad de Galicia, protección del medio marino, plan de eliminación de especies invasoras de nuestros espacios naturales e elaboración de un nuevo catálogo galego de especies amenazadas. Vamos a darle un doble verde porque está muy completa. Venga, a conservación do medio ten grandes potenciales económicas para impulsar o desenvolvemento sustentable co que enfrontar a actual crise. Outra vez aproveitamento sí, pero coa conservación. Creación dun fondo de conservación da natureza coa finalidade de dotar de maiores recursos á protección da biodiversidade. Ampliación da rede de espazos naturais, ampliación do Parque Nacional Illas Atlánticas, loita contra as especies invasoras, evitar o cultivo, cría e comercio de organismos genéticamente modificados, impedir os cultivos enerxéticos e aproveitamento de biomasa forestal residual exclusivamente con fins enerxéticas, activar a revisión profunda do catálogo galego de especies amenazadas. Tamén é moi semellante ao de Galicia en Común, así que doble verde. Bloque número 6. Xestión forestal. A situación actual do monte galego caracterízase polas seguintes cuestións. A ausencia dunha adecuada planificación e ordenación do territorio, repoboación masiva de masas monoespecíficas de alta combustibilidade e o abandono progresivo durante as últimas décadas da actividade agraria. Así que imos ver que plantean os partidos en materia de xestión forestal. Partido Popular. Desenvolveremos unha estrategia para preservar e recuperar o bosque de Ribeira en colaboración con todos os axentes implicados. Traballaremos na consecución dun monte certificado, ordenado e con biomasa controlada e desenvolveremos un programa estratégico do Castiñeiro. Nada que engadir a un partido que leva 11 anos gobernando cunha política forestal nefasta. Ciudadanos, reforzaremos o papel dos bosques e ecosistemas forestais de Galicia como activos estratégicos cunha política forestal sostible que fomente o desenvolvemento e a creación do emprego no rural. Promoveremos a xestión sostible nos ecosistemas forestais, impulsaremos a cadea forestal industrial, a substitución de enerxías e materias pola biomasa forestal e os produtos obtidos do uso da madeira. Isto é o que comentaba antes da biomasa. Vale, hai un impulso a unha política forestal sustentable, pero non hai mención aos eucaliptos. E que pasa se non quitamos da ecuación aos eucaliptos? Polo tanto, laranxa. PSDG. Regulación de eucaliptos, creación dunha rede galega de bosques autóctonos que axude á conservación e unha lei de avaliación ambiental en Galicia. Sabemos, regulación de eucaliptos e aposta polo bosque autóctono. Polo tanto, verde. Marea Galeguista. Fomentaremos as plantacións de madeira de calidade como alternativa ao eucalipto e promoveremos o aproveitamento produtivo delas. Facilitaremos o uso de superficies forestais para desenvolver actividades económicas con criterios de sostibilidade. Verde. Galicia en Común. Bosque autóctono como freo á desertización. Impedir as recualificacións de terreos que teñan padecido unha catástrofe ambiental. Crearemos a Axencia Galega de Montes Veciñais, aprobación da Lei do CEO, elaboraremos unha norma que racionalice a iluminación pública e diminúa a contaminación lumínica. Lei para a realización obrigatoria e inexcusable de estudos de impacto socioeconómico e medioambiental naquelas obras que superen os 10 millóns de euros de orzamento. Doble verde. BNG. Promoveremos unha nova Lei de Montes de Galiza que inclúa os montes veciñais e que teña como obxectivo garantir a sustentabilidade económica, social e ambiental do monte. Tamén falan dun novo plan forestal de Galiza e de reducir a superficie ocupada por eucaliptos globulus e prohibir a forestación con eucaliptos nitens e outras especies invasoras en todo o territorio galego. Impulsará a promoción da diversificación das masas autóctonas. Plans de loita contra a contaminación en todas as súas formas, incluída a lumínica e a acústica. Loita contra o lume. Galiza representa tan só o 6% do Estado español, pero alberga o 40% de incendios anuais. Só na última década arderon máis de 200.000 hectáreas. Para que nos fagamos unha idea, unha hectárea son 2 campos de fútbol. Polo tanto, daría un resultado de 400.000 campos de fútbol. PP. Nova Lei de Prevención e Extinción de Incendios Forestais.
Converteremos o antigo hospital de Toén en Ourense nun centro integral para a loita contra o lume de referencia en materia. Falan de apoio a maiores medios aéreos de extinción, novo proxecto de potenciación das brigadas e novo plan de educación ambiental en prevención de lumes forestais. Nada que engadir a un candidato que leva gobernando 11 anos con maioría absoluta e que tivemos os incendios máis graves da historia. Vermello. Ciudadanos. Aprobaremos unha nova estrategia galega contra os incendios forestais que reoriente os esforzos a potenciar a prevención. Como non sai nada de eucaliptos, vamos a darle laranxa. PSDG. A Xunta debe mellorar a eficiencia dos servizos de emerxencia, cun plan de autoprotección e sistemas de predición, creación dunha base de avións de carga en Verín, Saque Ourense e a zona máis afectada. Tamén fala dun intercambio de información con Portugal. Sarre un amarelo verdoso. Marea Galeguista. Desenvolveremos tarefas de prevención ao longo de todo o ano. De acordo coa máxima, os lumes do verán apáganse no inverno. Estableceremos unha taxa á plantación de especies pirófilas. Aquí se comeza a aparecer unha reducción e prohibición ou desincentivo a especies pirófilas. Polo tanto, un verde. Galicia en Común. Mesas de traballo e negociación para a loita conxunta contra o lume. Impulso ao servizo de prevención e defensa contra os incendios forestais. Verde. BNG. Adaptar o PLADIGA, o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, a nova tipoloxía de lumes producidos polo cambio climático. Primar a disuasión e a vixilancia preventiva. E potenciar as brigadas de investigación de incendios forestais. Así que tamén verde. Bloque número 7. AUGA. Tanto o Partido Popular como Ciudadanos como incluso o PSDG teñen bastantes medidas de plans de acción de pesca artesanal, loita contra a sobreexplotación, traballaremos para garantir o saneamento das rías, o PSOE tamén di saneamento integral das rías, pero ningún menciona a ENCE. Polo tanto, os tres laranxa. Marea Galeguista, saneamento integral das rías e retirada de ENCE da nosa ría. Verde. Galicia en Común, tamén retirada de ENCE da nosa rías, accións encamiñadas a sensibilizar a poboación da necesidade de facer un consumo de auga responsable, asumir o reto de transición ecolóxica en Galicia e auga como ben común, universal e de xestión 100% pública. Vamos a darlle un verde. BNG, sacar o complexo ENCE da ría de Pontevedra, evitar a creación de novos encoros e revisar a planificación para que se garantan caudais ecolóxicos suficientes. Protección dos humidais como reservas estratégicas de biodiversidade e de mitigación contra o cambio climático, limitar e regular a acuicultura mariña industrial e desenvolvemento dunha normativa que evite que os ríos galegos acollan novas instalacións de produción hidráulica. Vamos a darlle un verde tamén, e ningún vai a levar un doble verde porque ningún menciona a contaminación marítima causada polos cruceiros. Bloque 8. Turismo. O turismo ten un grande peso na economía galega. Sitúase entre o 11 e o 14% do PIB e xera 130.000 empregos. PP. Turismo sustentable. Programa Camiño Sustentable. Creación dun observatorio para a innovación e sustentabilidade turística. Non di nada máis, polo tanto, amarelo, porque non vai nin a perxudicar, pero tampouco fará nada positivo. Ciudadanos. Un turismo ecosostenible que aposte pola natureza, o turismo gastronómico, cinexético e deportivo. Potenciaremos tamén o turismo rural de natureza e interior, aproveitando mellor as oportunidades que ofrece a rede de espazos naturais protexidos de Galicia. O PSDG tamén ten unhas propostas semellantes a Ciudadanos, polo tanto, PSDG e Ciudadanos, amarelo, xa que ningún plantea ou aboga por un cambio do modelo turístico actual. Cambiaremos o modelo turístico. O turismo é un sector sobredimensionado, cunha responsabilidade crecente na crise climática. Precisamos un modelo turístico sustentável de distancias curtas. Doble verde. Desenvolveremos un plan de sostibilidade do turismo. Aproveitaremos as sinerxias entre natureza e capital rural e natural para converter ao noso país nunha referencia europea e mundial do turismo de natureza. Doble verde. Impulso dunha nova lei de turismo de Galiza que sirva como marco para redefinición do novo modelo. Creación dun órgano de inspección turística que loite contra o intrusismo e que persiga as actividades turísticas non profesionais ou non axeitadas aos criterios de sustentabilidade. Doble verde. E por último, e non menos importante, o último bloque, o bloque 9 de Ciencia I+D, Educación Ambiental. Tiven a sorte de ver o debate de I+D Cultura Científica proposto por Divulgación e a verdade é que estivo moi ben. E tamén vou a deixarvos aquí abaixo o enlace. Partido Popular.
desenvolvemento dun pacto pola ciencia en Galicia. Este pacto reforzará a senda de crecemento do investimento público e privado en I+D+I dos últimos anos. E mentira, non existe tal senda de crecemento, leva 10 anos estancado. Tamén falan dunha iniciativa no eido do polo aeronáutico de Galicia e dunha estrategia galega para o crecemento da biotecnoloxía. Laranxa, ademais, como dixeron no debate, ese pacto pola ciencia en Galicia foi presentado ao Partido Popular polo BNG e rexeitado polo propio Partido Popular. Ciudadanos, impulsaremos o Pacto Galego pola Ciencia para que o I+D+I sexa considerada unha verdadeira prioridade. Reduciremos as cargas burocráticas para que os nosos científicos poidan dedicarse ao que mellor saben facer, investigar e non facer papeleo. Fomentaremos a estabilidade laboral e acabaremos coa precariedade que sofren os investigadores e científicos galegos. Todo ben, pero non fala nin de divulgación científica nin de educación ambiental. Polo tanto, verde. PSDG. Apoio ao sector científico, sobre todo no tema de tecnoloxía do mar, para unha maior sustentabilidade. Tamén un aumento do PIB a 1,5% en ciencia e tecnoloxía. Creación dunha consellería de ciencia e innovación, que comentaron no debate, e fomento da educación ambiental. Polo tanto, verde. Promoveremos un pacto galego pola investigación, impulsaremos programas de espazos de divulgación científica que incrementen o coñecemento, compre facer especial fincapé no fomento do estudo de carreiras científico-técnicas por parte das rapazas, co obxectivo de diminuir a actual fenda de xénero existente, e medios para investigación no eido agroalimentario. Tamén verde, verde e medio. Converter a ciencia e a I+D+I nun puntal da nosa economía, aumentando o investimento público en sectores estratégicos e de futuro. Apoio á universidade pública, reanudar a unidade de muller e ciencia, e comunicación e educación ambiental na acción do goberno galego. BNG. Crear unha verdadeira axencia galega da ciencia, plan retorna do persoal investigador, técnico, tecnólogos e persoal de apoio á investigación emigrado, perspectiva de xénero, igualdade e conciliación familiar, crear un estatuto galego do persoal investigador en formación que recolla os dereitos de todo persoal investigador en formación, convocar un número de contratos postdoctorais en función do número de teses leídas cada ano e actualizar e aplicar a estrategia galega de educación ambiental. E con isto acaba a análise dos programas electorais. Creo que quedou un vídeo un bocadiño longo, pero era a única forma de poder ver en profundidade todos os programas electorais. Antes de acabar, só quería aclarar que este vídeo non ten a finalidade de manipular ou de mostrar os programas dun xeito cun nesgo partidista. Obviamente teño as miñas ideas políticas, pero fixen este vídeo da maneira máis neutra e obxectiva posible. Ademais, un programa electoral non só se compón de propostas de transición ecolóxica e medio ambiente, senón que tamén hai outras prioridades como a educación, o feminismo e a política social, etc. Por iso convido a todo o mundo a que se lea os programas electorais ou algún resumo que deixarei por aquí abaixo, e se alguén pensa que me esquecín algo do seu programa, que mo faga saber na caixa de comentarios. E nada máis, deixo vos tamén o decálogo de propostas socioambientais de Ecoloxistas en Acción por aquí abaixo para que lle dades unha ollada. Moitísimas grazas por chegar ata aquí, vemos en seguintes vídeos, unha aperta e a abur.